que vai de ano se han generado 1.860 millóns de euros en dinero non cobrado polos empregados públicos según o medio do IPC no ano 2025 e ademais deso temos outras cuestións a negociar como é o rematar co abuso de temporalidade, rematouse a eliminar a taxa de reposición, que é un tema pendente desde fai moito tempo, reforzar as plantillas e mellorar as condicións de xubilación dos empregados públicos, entre outros temas. Claro, non chega con eses reconhecimentos públicos, non? O que non ten recibo e que se enseñamos rehéns de negociacións orzamentarias e que nos use como ferramenta de chantaxe, é dicir, os empregados públicos, da igual sanitarios que bombeiros, que policías, que mestres, é dicir, non podemos ser rehéns, é dicir, non pode ser o único colectivo neste país onde non haxa negociación salarial. E non só estamos a falar de empregados públicos, estamos a falar tamén de todas as empresas públicas, estamos a falar dos medios de comunicación público, estamos a falar de moitísimo, non só somos 3,5 millóns de empregados públicos, estamos a falar de todo o que depende desa dinámica. Vamos, é unha situación pois non vista, que a estas alturas ha pasado un ano con cooperación salarial e ni tan siquiera nos se han convocado a negociar, porque outra cosa que estés negociando non chegues a un acordo, pero isto é distinto, non han, a estas alturas de ano, ni tan siquiera han chamado a convocar para negociar.